Vale, pues buenos días, chicos, cuando queráis empezamos con la rueda de prensa mixta. ¿Qué tal, Iago? Buenos días. Buenos días. Primero, ¿cómo transcurrió la semana y cómo están sobre todo esos jugadores que no jugaron, que no estuvieron en convocatoria en el último partido? Chus Alba, Reniero y Iago. Bueno, la semana ha transcurrido con normalidad, semana corta, volvemos otra vez a jugar sábado, poco tiempo para lamentarnos de lo sucedido el domingo pasado y centrados ya en el partido de mañana. En cuanto a los jugadores que están fuera por lesión, Chus y Nico, la verdad es que evolucionan muy bien, ya están haciendo un trabajo mucho más avanzado, están prácticamente en el último paso para entrar con el grupo. Esperemos que todo evolucione bien y la semana que viene ya podamos contar con ellos con entrenamientos de grupo. Iago es el que está un poco más, bueno, que su proceso va un poco más lento y bueno, ojalá a partir de la semana que viene pues evolucione un poquito más rápido. Kevin Presa sancionado, Jorge sancionado, vas tener que hacer cambios en la alineación, no sé si ya tienes el plan, bueno, decidido o va a depender un poquito a última hora. No. El día antes del partido ya se tiene las decisiones tomadas, ya se tiene claro. Hemos trabajado toda la semana una serie de cosas. Bueno, creo que en todo lo que va de temporada no hemos repetido 11, lo cual hace y ver que aquí todo el mundo participa y desde el cuerpo técnico pues optamos por esas rotaciones o por esos cambios de jugadores, primero por rendimiento, evidentemente, y segundo, pues para cuando llegan estos momentos en los que te faltan jugadores por diferentes circunstancias, que cualquiera esté preparado y que el equipo no se resienta, ¿no? Entonces, bueno, sabemos que tanto Kevin, Nico, Chus, Iago son jugadores muy importantes para nosotros, que cuando están, evidentemente, suben el nivel del equipo, pero bueno, está más que demostrado que este Club Deportivo Lugo compite, juegue quien juegue. Una buena prueba del algodón, no solo para el Lugo, también para el Racing. Bueno, yo creo que somos dos equipos que estamos en momentos muy, muy similares. Ellos evidentemente vuelven a jugar en casa. Nosotros nos toca desplazarnos. Creo que estamos, bueno, a escasos puntos de los puestos en donde queremos estar cualquiera de los dos equipos. Creo que ellos han tenido un inicio de liga y de competición muy bueno, que poco a poco pues esa dinámica fue cambiando y la nuestra fue al revés. Creo que ellos empezaron de más a menos, nosotros empezamos de menos a más y que nos encontramos en un punto próximo intermedio y bueno, creo que todavía queda muchísimo, 16 jornadas, después del partido de mañana quedarán 15. Está todo apretadísimo, cada semana hay enfrentamientos directos y aunque no sean directos, la competición ya nos ha demostrado que hay muchísima igualdad y que cualquiera puede ganar y perder en cualquier campo. Por lo tanto, yo no tacharía de partido importante, no tacharía de final, no le daría un adjetivo en ese sentido a este partido, todavía no. Por lo tanto, bueno, 3 puntos más y evidentemente con las ganas y la ilusión de sumar de 3 y de conseguir esos puntos que se nos escaparon la semana pasada en casa. Estáis encajando con bastante facilidad en las opciones de estrategia. No sé si esta semana habéis incidido en eso. Incidimos todas las semanas. La última vez que habíamos recibido gol a balón parado había sido precisamente contra el Racing de Ferrol en la jornada 4. Hasta la jornada 19 no habíamos encajado y ahora en 3 jornadas seguidas pues sí que lo hemos hecho. Estas son circunstancias que se dan, que a veces no le encuentras explicación, y desde mi punto de vista, la acción a balón parado, las acciones a balón parado dentro del juego son, bueno, como su propio nombre indica, son paradas. Hay un momento que considero que se puede controlar y que no es como un juego dinámico, que la pelota está en movimiento, son situaciones en las que el equipo se puede asentar, se puede posicionar. Y eso nos hace enfocarlo hacia lo mental más que hacia lo que tiene que ver con la ejecución, ¿no? Evidentemente, no queremos encajar así, no queremos encajar de ninguna manera, evidentemente, pero bueno, son lances del juego que tenemos que estar mucho más concentrados y mucho más atentos. Y ya la última por mi parte, no sé qué partido esperas y qué partido le conviene al Club Deportivo Lugo. Bueno, espero como siempre partido complicadísimo, en un campo complicadísimo, un equipo que está, como te decía antes, pues, en la clasificación como nosotros, con mismas aspiraciones que tenemos nosotros y bueno, y además espero un ambiente importante, tanto de nuestra afición como de la afición del Racing, y que va a ser complejo. ¿Qué partido le conviene al Club Deportivo Lugo? Bueno, pues yo lo digo siempre, el partido o la línea de los partidos que a nosotros nos conviene son aquellos en los que primero estamos concentrados, somos capaces de llevar a cabo nuestro juego y sobre todo pues de tener esa madurez, tener esa personalidad de llevar el partido hacia lo que son nuestros fuertes, que es jugar en campo contrario. Iago, bo día. Bo día. En principio, quería que me deras a túa opinión sobre ese casi medio milleiro de siareiros que estarán nas bancadas apoiando o equipo na Malata. Che dice algo desta cifra, que non para de medrar ao longo de toda a temporada a nivel de viaxes? Sí, pois me di que bueno, que nos sentimos super apoiados, super arropaos e que fala de que a afición está con nós, non? Creo que, bueno, falaba esta semana de maneira interna ca xente do clube, dirección deportiva, corpo técnico e demais. A verdade é que cada vez que nos desplazamos cada vez son máis siareiros, a Arenteiro non recordo cantos foron, pero desta vez creo que van a ser moitos máis. E eso fala moi ben do que é esta afición, non? Creo que todos nos quedamos fastidiados o fin de semana pasado con ese resultado na casa, que bueno, que pode ser que este xerando ou que xerara unha decepción por parte da afección, pero a realidade é que esa decepción é por non meternos en playoff, o cal estamos falando de que os obxectivos que estamos polos que estamos pelexando e polo que o equipo está competindo agora mesmo son obxectivos grandes. Non é o mismo irte para casa fastidiado porque perdes un partido que che leva a unha situación crítica que perder partidos e irte decepcionado por cousas grandes como é meterte nun playoff ascenso á segunda división, non? Entonces, a pesar diso, máis de 500 persoas na Malata, en Ferrol este fin de semana, fala de que a afición do Lugo quere que as cousas vayan ben, que apoia o equipo e desde logo que nós pois vamos a seguir traballando e a deixalo todo para bueno, o que a fin de semana pasado foi decepcionante, que nas próximas semanas sexa ilusionante, que nos enganche a todos. O comentabas Aito antes que quedarán sobre en torno a 16 partidos, non? 4 meses de competición, bueno, a Liga o certo que non espera por ninguén. Falabas no pospartido do día da Ponferradina que non sabía si o equipo tiña mal de altura porque desperdiciara 4 ocasións de poñerse entre os 5 primeiros. Bueno, mentalmente, como ves o equipo? Porque aparte de solidez defensiva, de eficacia ofensiva, saber xogar baixo presión vai a ser fundamental neste treito final da Liga. Claro, evidentemente, a medida que van pasando as xornadas, agora sí que eu creo que, bueno, son dos que pensa que nas 10 últimas xornadas é cando se xoga todo, evidentemente queremos chegar a esas 10 últimas xornadas pelexando por esa opción de xogar un playoff de ascenso á segunda división, pero todavía quedan moitísimo. Máis alá do futbolístico, creo que está o aspecto mental, non? Claro, eu falaba no pospartido desas 4 oportunidades, a realidade é que quizáis as dúas primeiras, pois bueno, unha foi na xornada 14, outra foi na xornada 16, bueno, todavía quedaba moito, agora sí que empezamos a ver, bueno, pois que os puntos empezan a ter verdadeira importancia para os obxectivos que queremos, non? É algo que falamos ao largo da semana. Creo que Que temos que dar ese pasiño adiante, creo que o temos que creer, que non lo temos que creer, que temos que creer que estamos facendo as cousas ben, porque é a realidade, que estamos a estar ben nunha continuidade, que é o que nos ten que dar ese chimpo, non? E para eso, pois temos que creer en nós mesmos, temos que unha vez que creemos en nós mesmos, pois competir, competir. Competir non é solo marcar máis goles que o rival, que evidentemente é o que che dá os puntos. Competir é saber que decisións tomar en cada momento de partido. En esta categoría eso é clave. O que non podemos é ir bueno, pois cada fin de semana cometendo os mismos erros e sobre todo pois o que nos doeu a fin de semana pasada a todos é que cometemos erros que cometéramos pois 2 semanas antes, non, na casa. Polo tanto, eso é algo que non nos podemos permitir, en o que temos que dar un paso adiante. Estamos convencidos delo, sabemos o que temos que facer, sabemos en que cousas temos que mellorar. Eu vexo o equipo, bueno, pois centrado e con ganas de dar ese paso adiante. As cinco recuperacións que fixéchedes de cara a este mercado de inverno, xa debutaron dous, como están os outros tres, como va a adaptación dos dous laterais, de Iago e de Pere, e tamén a de Gabri Costa? Bueno, pois evidentemente son fichaxes xóvenes, sub-23, xogadores con potencial, xa o explicamos varias veces, con apostas de club para mellor non pensando tanto en rendemento inmediato, que evidentemente si teñen que xogar, están preparados para xogar, pero sí que son uns xogadores un pouco máis a medio longo plazo, non? Vemos que a súa adaptación está sendo boa, sobre todo a última chegada ou as dúas últimas chegadas que son os laterais, tanto Iago como Pere desde o primeiro momento están dando moi boas sensacións. Bueno, cando lles chegue o momento estou convencido de que estarán preparados para axudar o equipo, pero creo que son xogadores, bueno, de outro perfil, por dicilo de algunha maneira, máis de proxecto. Neste caso, pois tanto Antonio Pereira como Gallar son eses fichaxes máis de rendemento inmediato que, bueno, pois que xa están 100% metidos dentro do grupo e que, bueno, pois de momento Antonio xa xogou outro día a primeira parte de titular e Gallar xa leva dous partidos xogando, polo tanto veñen. Bueno, Racing Club Ferrol trocou de adestrador, chegou Guillermo Fernández Romo, tamén tivo reforzos para min de primeiro nivel nesta competición como Fabio e Caín Azcune, Martín Tavares teóricamente tamén, posto que chega dunha categoría como a primeira portuguesa, o sea, a Liga Portuguesa, perdón. Bueno, como é este Racing Club Ferrol de Guillermo Fernández Romo? Que diferencias ten con respecto de Pablo? Bueno, eu creo que leva, bueno, non vai a facer un mes ou vai a facer un mes agora, creo que o único que cambia un pouco é que seguramente use outros xogadores diferentes aos que usaba o anterior adestrador. O digo sempre, a plantilla é a mesma, evidentemente creo que fixeron catro reforzos de moito nivel, tres, catro reforzos de moito nivel, creo que xa tiñen unha plantilla de moitísimo nivel feita para, como non pode ser de outra maneira, cando baixas de segunda división, pois volver canto antes. Pero bueno, quizáis a principal novedade que a chegada do novo adestrador sexa pois que é un equipo, bueno, pois claro, se digo a palabra fiable vai a sonar raro polos resultados que tivo, non? Pero cando os analizas e ves un pouco como se dan eses resultados, pois é un equipo que compite ben, que outro día en Zamora perde nunha xogada, bueno, que despois cando ves o partido, pois bueno, competiu perfectamente. Creo que sobre todo Guillermo é un adestrador, perdón, que coñece moi ben esta categoría, que sabe de que vai e que todos os seus equipos son moi competitivos e por aí está o crecemento do Racing. Vale, gracias. Gracias, chicos. Gracias. Gracias. Gracias.